Bueno, rapazada, pois estamos aquí na feira Irmandiña do Bolo e nos atopamos coa autora de Tradicións e Vivencias, Doña Castora Blas Cotado. Contenos un pouco de que vai o seu libro. Mire, o meu libro foi algo peculiar, a maneira de empezalo. Sentada no meu sofá, ali na miña casa, empecé a recordar, pero con moito cariño, a xente que xa nos deixou, a xente antigua. Cando eu era pequeniña, encantábame estar con eles, porque me sentía falar dos animales, dos seus terrenos, que un día chegarían a ser completamente abandonados. Entonces, eu sentindo aquela nostalgia, collín un papel e un lápiz que tiña ali, escribín sobre eles. Cando terminei de escribir unha folla solamente por un lado e por outro, volvínas a ler, empecé a ler as líneas unha vez e outra vez, e dixen, é unha pena moi grande, que as novas generaciones non sepan nada desta xente que era humilde, traballadora, amaba moito os seus terrenos, os seus animales, e que un día terían que abandonados. Entonces empecé así, como unha cousa tonta. Hoxe escribo un trozo, mañá escribo outro trozo. Que tempo tardou en escribir? Bueno, levou un ano e pico, porque depois eu deixaba a un lado. Sí, digo, claro, está jubilada non ten obligación de apudar. E o demais dicía, isto non vai salir para diante, quen vai a querer publicar algo desto, a quen lle pode interesar. Mas, un día dixen, teño que acabar o libro. E mandei nun editorial. A editorial gustoulle, mandei nunha editorial en Valencia, gustoulle. En Valencia, diu? Sí, eu vivo en Madrid, pero gustei así por internet, dicen, anda, isto que dice Azul, pareceme boa editorial. Tardou un mes en contestarme, eu dixen, iso é que non lle interesa. Mas ao cabo do mes contestoume e dixo, teñe cousas moi interesantes, vámoslo a publicar. Donde se pode comprar? En Amazon, supoño? Eu creo que o puñeron xa en nun sitio, bueno, ahora podese comprar onde min, que se estou vendendo, porque este saqueino ainda este ano. Saqueino vai un mes. Vai un mes. Non vai máis, un mes. Pero bueno, era para iso, porque é xente de fora para saber onde pode... Si, aí na Amazon, creo que puñeron Amazon, algo así, o puñeron, vale. Entonces, pois, de momento, chegou a miña aldea. Entonces a miña aldea sentíme tan arropada, que me fixeron chorar de emoción. E sentíme tan pequeniña, ao lado desa xente tan grande que me apoiou, que me fixeron chorar de emoción. Entonces, pois, vendín. Tamén nós temos que agradecer o seu traballo por pasar o tempo en deixar plasmado de alguna maneira o que usted viveu e o que usted recorda e do que lle contaron, non? Hai outras culturas que respetan moito máis ao maior do que respetamos nós hoxe en día. Non, eu sempre respetei ao maior, enseñáronnos moitas cousas, e a valorar as persoas maiores, muto. Dios me libre, por nosos papás souperan que lle faltábamos a unha persona maior. Aquelo era ouro molido. Por desgracia, últimamente, ahora acabouse. E había xente que adivinaba, eu naquele entonces non entendía nada. Había un señor que falaba da maldita pandemia, que el que non recordaría. Pero eu como nena non sabía de que iba o tema. Había outros que dicían que iban querer chegar á luna e que se iba a haber uns cambios moi malos para a humanidade. Había outros que falaban que nunhas tabletas que se iba a ver a xente a poder falar con ela desde cualquier punto da terra. Eu tampouco entendía, porque eu era unha nena. Pero ahora entendino. E ao entendelo, diu-me máis opción a empezar a escribir o libro. Entonces, fala un pouquiño de todo. Pois moitas gracias, Castora. Moitísimas gracias. Non só por atendernos, sino por emplear o seu tempo e facer este libro no que recorde, pois eso, as vellas tradicións e que non se perdan. Moitísimas gracias a usted. Moitísimas gracias. Gracias.